Benvidos todos e todas a unha nova edición do Solifesti, que despois dun obrigado parón de 2 anos se retoma o festival pola Loita de Leo na súa cuarta edición. Como xa todos sabedes, o Solifesti é un festival solidario no que cada ano se trata de colaborar cunha causa solidaria do noso concello de Meis. Nesta ocasión, o festival terá como protagonista o pequeno Leo, o neno meisino que sufre a enfermidade ultra rara, déficit de proteína B surfactante. Están aquí connosco Manuel e Raúl, que son 2 mestres do CPI encargados da organización do festival. Boas. Contanos, Manuel, que é o Solifesti? Bueno, pois o Solifesti non é simplemente un festival, é pois unha xuntanza, unha tarde, unha unión, é un modo solidario e eu creo que vai ser un modo de vida aquí de Meis. É un festival que se fai con moito cariño e, bueno, eu creo que hoxe vai ser, vai romper con todas as edicións anteriores e vamos a romper récords. Vos estades desde o principio neste festival, non? De organizadores. Como nace esta iniciativa? A iniciativa xurde dun ano que facemos un festival de fin de curso, non facemos e dixemos, mira, vamos facer un festival solidario. Non tiña dúbida de que tiña que ser Leo o protagonista deste festival. O caso é que nós non nos decantamos, por desgracia, cada ano que decidimos facer o Solifesti con antelación, casi temos claro a que vai. O primeiro ano foron os refugiados de Siria, o segundo ano continúa sendo o caso da Casa Cardeu e este ano pois xa viña desde o principio do curso casi, xa estaba casi claro que iba a ser. Pero sempre brilla el sol, no lo decidimos ver. Estamos aquí con Nuria, que é a tía de Leo, e contanos, Nuria, que estades facendo? Pois estamos facendo un festival solidario para axudar os papás de Leo que estiveron que ir a Barcelona para un trasplante a costear os seus gastos, porque o Sergas non se fai cargo desas cousas. Entonces, o que queremos facer é dar visibilidade a problemas como este, xa non polos pais de Leo, sino por o resto de familias que se podan ver na mesma situación. Es tan difícil como Vamos a preguntarlle a estas chicas que lles están parecendo o festival. A ver, Alba, contanos. A mí pareceme moi ben porque estamos lle dando diñeiro a un neno pequeno que necesita a nosa axuda porque está pasando por un mal momento da súa vida. E a ti que che parece, Cadiz? A verdade é que pareceme moi ben porque estamos axudando e divirtiéndonos a vez e pois está moi ben. Aparte de concertos, tamén temos moitas actividades como pintacaras. Mira, como te chamas? Ainhoa. E de que estás pintada? De León. Que lle está parecendo este festival? Moi ben. Pero sempre brilla el sol. E ata aquí chega o festival pola Loita de Leo. Agardamos que vos gustara e moitas grazas por toda a solidaridade recibida. Ata o vindeiro ano. Sempre brilla el sol.